Acompañamos ao alcalde Santiago Freire durante a visita realizada á antiga nave de carpintería que o Concello vende adquirir en Santa María de Roo. A súa intención despois de acondicionala será destinala a aulas de formación para o obradoiro de emprego e tamén como almacén para uso municipal. Adquírese co fin de adicala a actividade de formación para os obradoiros de emprego, tanto para habilitar talleres homologados como aulas homologadas. Como consta de distintas dependencias, unha parte da mesma vais utilizar tamén para almacén municipal, para guardar determinado material que utiliza a Brigada de Obras ou a Brigada de Augas en distintas actuacións no Concello. A compra deste inmoble permitirá ao Concello dispoñer dunhas instalacións propias para almacenaxe, o que posibilitaría deixar o alugueiro que paga actualmente por unha nave en Portobravo. O Concello de Noia ten unha nave alugada en Portobravo onde se está, digamos, pagando un aluguer por ter almacenado determinado material do Concello. Esta adquisición, xunto con outra nave que se vai a adquirir en San Bernardo, pois vai a permitir en un determinado momento que o Concello teña unhas dependencias propias que poda utilizar para esos almacéns, que optimice tamén o funcionamento e a organización dese material acopiado e nun determinado momento pois evitaría e permitiría prescindir dese aluguer, co cual suporía un aforro para o Concello. Xunto á nave, o Concello tamén adquiriu unha serie de parcelas neste entorno que lindan co antigo campo de fútbol de Santa María de Roo, que tamén serán acondicionadas.